O xulgado de instrucción número 2 de Noia chamou a declarar os responsables de Tungsten Sanfinx SL en calidade de investigados por presuntos delitos contra os recursos naturais e o medio ambiente. A apertura de dilixencias penais evidenciou os altos niveis de concentración de metais pesados nas verteduras da mina, tal e como recollen os informes do Seprona, así como das organizacións ecoloxistas e confrarías persoadas na causa. Aproveitando a comparecencia dos representantes da empresa, prevista para o próximo 1 de febreiro, membros da organización ecoloxista e representantes do sector pesqueiro concentraránse ás portas do xulgado para demandar o selado das galerías e a retirada dos residuos acumulados no río. Reclaman ademais a Augas de Galicia que impoña á empresa o pago do canon de control de verteduras, cifrado en 30 millóns de euros, para evitar así a fuga da empresa como xa fixeran SACIR e Pivotal Metals. Animan a ciudadanía a sumarse á protesta, que dará comezo ás 10 menos cuarto da mañá, para defender o futuro da ría fronte ás continuas agresións medioambientais.